Grupo Noya de Automoción patrocina este programa. Estamos xa de volta en tempo de entrevista. Hoxe no Pregunto Orimos conversar con Camilo Nogueira e ímolo facer ca desculpa da publicación de 2 libros que levan a súa sinatura para unha crítica do españolismo e a Rota do Sol. Camilo, boa noite, benvido. Boa noite. Empezamos falando polo último libro, En saír á rúa, que foi para unha crítica do españolismo, se non me equivoco. Nel defende que a historiografía pois, ocultou un pouco a importancia de Galicia para defender o concepto de España, non, como nación única. Oculta, mas de forma moi diferente que Cataluña, por exemplo, non? A historia de España basada en Castela, para resumir, diríamos, unha cuestión clave, oculta Cataluña. Non lle dá importancia, incluso o Reino de Aragón, no seu conxunto, chamado de Aragón, oculta. Pero no caso de Galicia é moi diferente. Non que oculte, é que a nega. A nega séculos da historia de peninsular teñen ao Reino de Galiza como lugar central, non? Tan central que realmente, sin o Reino de Galicia non se pode explicar Portugal. Portugal é unha parte da Galicia que se independizou, e incluso as dinastías que acabaron gobernando no que se adoita chamar Castela, que é máis que Castela, claro está, pois veñen de aquí. Por exemplo, os propios reis católicos eran Trastamara. Trastamara é Trasotambre, era un título galego por excelencia, e a ocultación é tal que se di que Galicia nunca tuvo un reino independente, pero paradoxalmente todo o mundo lle chama o antigo reino de Galicia, ¿no? Que se encontra por toda parte. Últimamente menos, pero incluso na idade moderna, no antigo réximen, pues aparecía por todos os sitios. Galicia foi independente durante 7 séculos. E cando o reino visigodo existía, moito antes do reino visigodo existía o reino suevo, que foi o primeiro reino galaico que se creou dentro do Imperio Romano. E despois foi independente en moitos séculos, de tal maneira que a propia recoñecimento do reino de Galicia nega a idea da reconquista, porque Galicia nunca foi islamizada, pero cando digo Galicia neste sentido, falo da Galicia do territorio que correspondeu á Galicia romana, desde Pisuerga hasta o mar, e desde o Cantábrico hasta a Cordillera Central, nunca. Por tanto, o que se produciu foi, diríamos, un equilibrio con Al-Ándalus, que estaba no sur e hasta os Pirineos, durante séculos, e eles mesmos chamaban, os cristiáns chamabanlle galegos, non? E justamente esa existencia durante séculos do reino galego como fronteira co Islán, que dominaba todo o Mediterráneo do Sur, explica o Camiño de Santiago. A xente non viña aquí a divertirse, viña a fronteira co mundo islámico que naquele momento era dominante, non? En canto cesou esa dominancia, pois se expandiron os reinos cristianos que eran hexemónicos cara ao sur, e Galicia en isto tuvo un papel fundamental, non? E os asturianos logo, onde queda o papel dos asturianos? Asturias era parte de Galicia. Pero un pouco apropiáronse, non, desa idea da reconquista. Non, pero non foron eles, non. Bueno, claro, é moi difícil, ademais, diríamos, quitarlles de caramelo aos asturianos, pero Asturias era astúrica, o sea, o reino, a Galicia romana era asturicense, que era a capital en Astorga, a bracarense en Braga e a lucense en Lugo, non? Aí está a muralla de Lugo para velo. E deixando xa esa parte, desde que os reis católicos negaron ao reino galego hasta o punto que drásticamente a lingua que era utilizada por todo o mundo, incluso polos eclesiásticos, polos nobres e tal, o galego, sobre 1500, desapareceu da vida pública, pero se mantuvo milagrosamente durante tantos séculos o galego, además con unha evolución moi semellante a portugués que desplazou ao Brasil, etc., pois dase por, diríamos, por España como nación desde os reis católicos, cando despois o que viu hasta o século XIX foi un conglomerado de reinos, sobre todo cos Habsburgo, pero aínda cos Borbón, que non era España, era unha cosa moito máis complexa, incluso ni siquiera se formou
Hubo a tendencia a formar un Estado consolidado nunhas fronteiras ampliadas pero homoxenas como en Francia ou a Gran Bretaña, e cando empezou realmente a defenderse a España como nación exclusiva, negando as outras, tamén naceu o movimento nacional galego a reivindicar que Galicia é unha nación, como pasou en Cataluña, non? Bueno, todo isto é negado, e, bueno, eu fago interpretacións que creo que son reais, porque a negación de Galicia como nación incluso leva a querer que malo que chova, por exemplo, ou que somos un país excéntrico, onde estamos moi cerca de Inglaterra, moito máis longe, Madrid de Inglaterra, de Francia que Galicia, non? Ou que somos un país pobre, cando éramos un país relativamente rico, incluso no antigo réxime, o pasa que fomos marxinados continuamente, o sea que a negación histórica conleva tamén consecuencias sociais de envergadura, non? E hai que falar diso, é necesario, non? Di que Galicia foi negada e que Cataluña foi máis ben ocultada, non? Sí. E Euskadi? Bueno, Euskadi, vamos ver, Euskadi, a referencia histórica, institucional e política de Euskadi é o Reino de Navarra. O Reino de Navarra non foi negado como galego, de alguma maneira foi ocultado como Cataluña, se se quere, non? O que pasa é que o nacionalismo vasco non naceu sobre a base do Reino de Navarra, é curioso. Hoxe en día, sí, a esquerda berchale xa busca a referencia no Reino de Navarra, pero se fundou no euskera, na lengua, diríamos, tradicional de Euskadi, etc., e perdeu ese apoio histórico que o non utilizou, non? Que era o Reino de Navarra. Bueno, é un caso diferente, menos negado que Galicia, porque Galicia dice que non existiu así, claramente, non? Incluso Sánchez de Albornoz, nun momento, eu cito aí nos libros, decía como era posible que se falara galego en toda parte, o sea, non solamente en Galicia, ca hegemonía de Santiago, pero en Toledo, en Sevilla, en Lisboa, obviamente, decía, cando Galicia nunca fora un imperio, non? E o que non sabe, ou non quere saber, é que Galicia foi un imperio. Hubo un momento que había o imperio galaico, por así decirlo, cristián, había o romano-xermánico e había o bizantino. É histórico, un Alfonso VII, que foi un rei que foi coroado rei na Catedral de Santiago de Compostela, non? Depois tuvo un dominio moito máis amplio, non? Pero era un rei galego, claro está, non? Entonces, nunca foron un imperio, non é porque reivindico os imperios, ni moito menos, non? Pero esa hegemonía, e con Santiago como centro, claramente, é unha realidade histórica sin que non se entende nada, ni siquiera o Estado español, non? O sea que hai que facer moitos malabarismos para explicar o que pasou na península sin Galicia. E intentan facelo, e algúns dedicámonos bueno, xa temos unha tradición de séculos por detrás de xente que o fixo así, a reivindicar outra cousa porque, diríamos, queremos ser Galicia como nación, queremos convivir con todo o mundo, e é tamén un exercicio de autoestima necesario, non? Exercicio de autoestima, supoño que tamén parte un pouco desa base, pois, explicar que foi a maior negación do Estado español, non? Dáselle máis importancia logo a Galicia, non? Que as outras comunidades históricas, chamemos. En que sentido? No sentido histórico. A negación é superior, pero tamén en Portugal, os portugueses din que eles se independizaron de Castela. Castela, cando se independizaron eles, non existía como reino. O reino foi creado por Alfonso VII porque separou, deixou un fillo con Castela Toledo e outro con Galicia, diríamos León, ainda que León era unha capital de Galiza, non? E eles aceptan a visión españolista, non? Eles independizaronse do reino de Galicia ampliado, que era Santiago, León, etc. Incluso, por exemplo, Santiago, Salamanca, e iso é unha heresía que eu digo a xente que quedan admirados, non? Salamanca era unha cidade do arzobispado de Compostela. Si non nos explica que haxa tantas palacios de Fonseca, Palacio de Conde de Monterrey, etc. Están as pegadas de Santiago de Compostela, están en Salamanca por esta realidade, non? E eu creo que non se trata de negar a ninguén, pero tampouco queremos que nos neguen a nós, non? Como nos negan xa dentro do Estado español, o galego é tomado, ou foi tomado, unha lingua que resistiu unha riquísima cultura agraria, riquísima nas vivencias,
los instrumentos e tal, a cultura industrial é moi esquemática, ¿no? O sea, as palabras son sempre, además son iguales en galego que en ruso, ¿no? Teléfono, etcétera, ¿no? E hipódromo e todo iso, ¿no? Entonces, esa é unha negación que leva a que o galego se chama lingua da aldea, que foi interiorizado por moitos galegos, porque o Estado é que condiciona as mentes, por así decirlo, a monarquía antes, depois o Estado, cando é unha lingua que se fala no Brasil. Fui moitas veces a Brasil recentemente, desde que fui un diputado europeo, e o máximo que de mí, você de que parte do Brasil é? Mas falamos a mesma lingua, ¿no? Dicimos cabeza, nariz, ollos, cellas, peito, brazos, pés, exactamente igual que eles, ¿no? E iso é negado. Eso, eu digo unha condescendencia que fago ao Estado español, que o Estado español debía estar orgulloso non só de falar a nosa lingua en Latinoamérica, sino falar as linguas dominantes en Latinoamérica, porque o galego tamén, ¿no? O castelán sí, mas o galego tamén, ¿no? Igual se está asimilando iso máis agora, non? Nos tempos de crise con Brasil como... Bueno, sí, Brasil, pero quérese españolizar Brasil, Non se recoñece Brasil como que é. Brasil, diríamos, Brasil como nación é o portugués. Nós diremos, para nós, o galego portugués. Non hai conflitos do nome, pero é a nosa lingua tamén, non? É o que unifica a Brasil, que é moi diverso, son, bueno, non sei cantos kilómetros cuadrados, non? Xa non quero, non me acordo, ni siquiera, non? E non se dan conta de que o Brasil é o planeta de Latinoamérica e o resto dos estados, sin minimizar os seus satélites ao do Brasil. E de Hispanoamérica, que fala a nosa lingua, ainda ahora, fala o rei. Hispanoamérica que fala a nosa lingua, oye, fala a nosa lingua e o galego tamén, non? E ademais, você vai ver que teña o rei, que fala portugués. Debía saber que o que fala portugués que fala você, porque se criou en Lisboa, pois é galego, que tamén é do Estado español, e tamén eles debían presumir, non solamente nos reivindicarlo, debían eles presumir, sin menoscabo para nada, das outras linguas, o catalán e o euskera, que teñen todo o dereito absoluto, non? E son linguas maravillosas tamén, non? Refírome a nivel de rúa, bueno, pois sabendo a crise que temos e que Brasil se presenta como país emerxente, igual os galegos estamos percibindo máis esa proximidade, non? Como oportunidade para nós. Pero claro que é. Claro que é. A xente, ainda hai xente que está engallolada con Madrid. Hai xente ainda que cree que cando ten que sair daqui, vai a Madrid. Se hai que sair de Galicia a traballar, bueno, vai a Londres ou a París, ou vai a Río de Xaneiro tamén, non vai a Madrid. Madrid está sorbendo todas as enerxías do Estado español, é evidente, non? Galicia, por exemplo, é un país máis industrializado que Madrid, relativamente. A industria ten máis peso relativo en Galicia que en Madrid. En Madrid páganse todos os salarios que lle pagamos nós, non solamente a administración, sino as multinacionais, etc., e medra a costa de todos nós. E non lle quito ningún mérito en absoluto aos madrileños, falo Madrid como poder, non? E, bueno, eso é un pouco o que pasa, non? Pero defende vostede que os galegos están moi presentes, non? En Madrid no poder, teno dito vostede en repetidas ocasións. Claro, bueno, pero é que durante a idade moderna, o antigo réxime de que falo, Galicia quedou dominada polos señoríos eclesiásticos e nobiliarios, os de realengo, que dependían do rei directamente, eran o 10%, así nada máis, durante séculos, así. Pero, en cambio, o goberno de Galicia estaba prohibido para os galegos. A audiencia e o capitán xeral eran de fora, prácticamente sempre, e incluso a metrópole de Santiago, que chegaba a Ávila, Badaxoz, Coria, Salamanca, Zamora, etc., Astorga, toda Galicia. E os arzobispos de Santiago, casi todos foron estranxeiros, porque tiña un poder fabuloso. O sea, Santiago tiña un poder económico por señoríos fabulosos, non? E entonces Galicia mandou moito na corte, os nobres, presidentes do Consello chamado de Castela, realmente Consello Real, etc., e os favoritos dos reis, ou galegos ou procedentes de familias galegas. Por exemplo, os condes de Lemos eran poderosísimos, e chegou un momento que, por motivos dinásticos, casaron cunha alba, e agora é ignorado o conde de Lemos e potenciado, diríamos, o ducado de Alba, e era máis importante o condado de Lemos e o de Monterrey, que tamén integrados aí, que os demais. E incluso despois, no século XIX e no XX,
non sei se se refira a isto que vou dicir agora, pero con un reconto que fixen eu hai un ano así, ou ano e pico, resulta que todos os que mandan en Madrid son galegos. Porque era o fiscal xeral do Estado, a presidenta do Tribunal Constitucional, o xefe do Exército, o xefe da Igrexa, o secretario xeral de Comisións Obreiras, o aspirante a presidente con o presidente, etc., o vicepresidente do goberno dos socialistas, os presidentes do Banco de Bilbao e do Banco Popular, e seguramente me deixei moitos no tinteiro. Os cataláns non hai ningún, os cataláns xa van menos a Madrid, salvo a prensa, os locutores e os periodistas tal, tamén os importan de Cataluña e teñen que importar a Cataluña cousas formidables, como o teatro catalán e moitas outras cuestións. Por tanto, os galegos vivimos a Galicia marxinada e non é unha reivindicación, diríamos, nada, o sea, é unha realidade como país. A lingua negada, a economía, o tren tardou en chegar a Galicia duces de anos e esas cosas depois se pagan, non? E, en cambio, os galegos mandaron ali. Ese é un problema que é semellante ao de Escocia, non? Escocia dominada, pero que uniu Escocia a Inglaterra e Gales foi o rei Estuardo, Xacobo VI, creo que era de Escocia e primeiro de Westminster, non? E desde Adam Smith a Tony Blair, pues os que famosos ou primeiros ministros de Inglaterra son escoceses, pero Escocia era un país marxinado. Por certo, no 2014 a mellor deciden ser independentes e estar integrados na Unión Europea como un Estado e ninguén vai negar a Inglaterra. Si eles o deciden democráticamente por maioría, van ser independentes, negando a idea de que a Unión Europea está cerrada totalmente ás nacións sin Estado, e non é certo, non? Vostede defende, bueno, pois esa posibilidade, non, de que Europa sexa a vía de saída para as nacións sen Estado, entre as que vostede dice inclúe Galicia. Claro, porque ademais dunha forma totalmente pacífica, porque se Galicia é independente no sentido de que se goberna a sí mesma, sin mermar para nada a colaboración co resto das institucións do Estado español, ou de Portugal, ou de Europa, non se vai poñer unha barreira en ningún sitio, porque na Unión Europea, esperemos que pase pronto esta grave crise que temos, crise política, por outra parte, non estritamente económica, con consecuencias económicas gravísimas, pero realmente é unha crise política, pois non hai fronteiras. Ustedes queren? Pois eu quero unha Galicia autogobernada, simplemente porque as cousas que nos correspondan a nós queremos arreglar desde aquí, en colaboración cos demais, pero non vivimos das subvencións que non chegan desde Madrid, é un absurdo, non? Se nós tuviéramos capacidade fiscal, teríamos de sobra para sustentar un goberno galego, axudando aos demais que o necesitan tamén, non? E iso é posible en Europa, sin poñer fronteiras, incluso sin que a xente legítimamente se asuste, porque non hai nada. O sea, o día que Escocia, supoñamos, é independente, a xente pode ir perfectamente ao maravilloso Teatro de Londres sin ningún problema. Ninguén vai dicir, non, usted non pase por aquí porque son independentes. Non lle van pedir o pasaporte para ir a Londres a pasar un fin de semana ou a traballar, non? E a nós tampouco. Pero isto aínda non forma parte da conciencia da xente, non? A xente aínda vive, a maioría da xente aínda vive como se a Unión Europea non existira, non? E baixo a idea de que realmente todos nós dependemos do centro, que senón morreríamos, non? O sea, igual porque os políticos tamén actúan ás veces como se a Unión Europea non existira, non? Claro que sí, no, efectivamente, non? Rajoy, cando foi aí xa un tempo a unha reunión do Consello Europeo e quiso decir que para o ano próximo o déficit anual, en lugar de ser 5 non sei quanto, iba a ser 5 non sei que, tal, dixo que o dixo en plan soberano. Entonces, claro, pero soberano, que é soberanía na Unión Europea? A soberanía é partillada. Unha parte fundamental dos elementos que configuran un Estado está na Unión Europea neste momento, e o Estado español non lle impoñen nada desde un poder alleo, porque forma parte dese poder. Eu quería que Galicia estuvera tamén ali, nese sentido, non? Forma parte dese poder. É unha soberanía portillada, e o que decide o Consello Europeo tamén se lle impón a Alemania. Non é unha cosa que nos impoñan a nós e a Grecia, nada máis, non? Entón, non hai ainda conciencia de que estamos na Unión Europea, que é bo estar, porque
si queremos protexer o estado de benestar como queremos, como quere a maioría da xente, por moito de gas e moitas ameazas e perigos, non? A sanidade, a educación, as pensións, etc., o capitalismo neoliberal o que quere é reducir ese estado para ter máis lugares de negocio e para reducir incluso os salarios para competir con China, que é o estado ultracapitalista. Eu admiro a China no progreso que ten, non teño nada, pero pagan un salario de miseria, non teñen estado de benestar, e queren reducirnos en lugar... Entón, o lugar que nos protexe son os 500 millóns de habitantes da Unión Europea. É o lugar onde podemos seguir sendo galegos, e españois, e cataláns, etc., co que temos conquistado, porque o que existe agora non é un regalo que nos fixo o capitalismo, é unha victoria das clases traballadoras, da democracia, e isto temos que defenderemos mellor na Unión Europea que fora. Está claro que isto non obvia os defectos graves que ten neste momento o goberno da Unión Europea, pero ese é outro tema, non? Bueno, temos que ir rematando, pero non quería deixar pasar a oportunidade de preguntarlle pola situación que vive na actualidade o nacionalismo galego. Pois un pouco dividido despois da Asamblea de Amio, e parece que máis dividido despois desta fin de semana, non? Na que non acaba de fraguar ese proxecto común que ia ser, que finalmente non é tan común. Vostede cree que os cidadáns entenderán esta división? Bueno, eu que non entendo son eu, pero non me meto, claro, así ten todo o dereito a facer o que queira, non? Non entendo porque eu, sin ser ni de máis Galicia naquele momento, nin do Encontro Irmandiño tampouco, axudei a que se fixera unha candidatura alternativa a que presentaban tamén legitimamente a UPG e xente próxima a UPG, que se chama Alternativa pola Unidade, non? E quedamos empatados. Na Asamblea, a de maior asistencia que nunca hubo no BNG, había 4.500 persoas ou así, e prácticamente quedamos empatados. A prova está que na executiva do BNG, que son 15, hai 7 dun lado e 7 do outro, non? E de pronto, unha boa parte dos que empataron, que teníamos a posibilidade de, mediante o diálogo e co peso dese soporte de militancia, podíamos levar a unha mellor situación ao BNG, buscando o apoio da maioría de xentes, desde a esquerda democrática, etc., e desde Galicia como nación, pois, de pronto, fuxiron do BNG. Eu nunca entendín por que o fixeron, además, menos naquele momento, non? E ahora están intentando facer algo, pero aí non me meto, non? Vale, eles saberán o que son. Eu creo, por responsabilidade, porque además foi o que intentei tamén, acompañando a esa candidatura que se presentara, creo que o que debemos potenciar é o BNG neste momento, facer que realmente todo o BNG comprenda que non hai Constitución Nacional de Galicia que non pase polo apoio da maioría da sociedade, que ademais o BNG que fai as reivindicacións concretas de todos os días, todo o mundo ve, moi xustas e moi apropiadas, tamén ten que comprender que ten que buscar esta maioría e ser amável ca xente, non? O sea, ten que ter unha presencia amável, máis aínda porque eu creo que non hai máis conciencia nacional que nunca neste momento en Galicia, non? Eu vivín desde hai moito tempo todos os avatares do nacionalismo e creo que hai máis conciencia que nunca, incluso sobre o galego, hai cousas moi importantes sobre o galego e sin ánimo de facer propaganda nada, incluso hai algunha propaganda que está facendo neste momento na luz medios de comunicación que para chegar aos galegos fixeron en galego. Hai pouco tempo ainda se decía que non conviña poñer a etiqueta dos viños en galego porque eso era mal visto e tal, en fin, e hai, incluso sobre esa cuestión, é importante o que hai. E desde logo, desde a conciencia de Galicia pode valerse económicamente por si mesma, e que Galicia, ademais, é unha nación no mundo. Galicia non é simplemente unha nación do Estado español. Galicia, por si mesma, é unha nación no mundo, non? Con relacións potenciais de todo tipo, non só culturais, tamén económicas, sociais, e con unha personalidade propia, para selo, non? Para selo, incluso en convivencia cos povos do Estado español e dentro da Unión Europea, non? Bueno, daría para moito máis o tema, pero o tempo é o que é, e hoxe esgotóusenos. Non nos deu tempo tampouco a debullar, non? Todo o contido destes dous libros, pero bueno, pode haber outras conversas, non? Bueno, hai que deixar a xente, se quere lelos, pois que os lea a fondo, non? Iso tamén convén, non? Moitísimas grazas, Camilo. De nada, moitas grazas a vos.
Pois ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Como sempre, lles recomendo sigan informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego e de Galicia Hoxe, tamén do xornal El Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 8:30 da tarde. Grazas por estaren aí. Grupo Noya de Automoción ha patrocinado este programa.